A última novela de María Solar, Os nenos da varíola, achéganos aos preparativos da Expedición Balmis de 1803, unha das xestas médicas máis ambiciosas da historia. O seu obxectivo finalmente conseguido foi o de erradicar a varíola, unha enfermidade moi contagiosa que estaba a producir unha elevada mortaldade nos dominios españois en América. Para acadar este propósito, creouse unha especie de cadea humana integrada por 22 rapaces procedentes dos antigos hospicios da Coruña, Santiago e Madrid que transportarían nos seus propios corpos a vacina cara ao novo mundo. A lectura desta obra é moi aconsellable, porto que nos permite coñecer unha misión de vital importancia para a historia da medicina. Solar relata co máximo rigor histórico e científico, froito dun complexo labor de documentación de máis de 10 anos, no que compilou e tivo en consideración toda a información disponible relativa a este tema. Non en van, a obra acadou xa 5 reimpresións e foi merecedora dun dos premios Fervenzas Literarias en 2017. Tamén foi traducida a outras linguas como o catalán, optando ao Premio de Literatura Protagonista Llove ou ao castelán, lingua na que xa se publicaron 3 edicións. Persoalmente, a novela gustoume porque é amena, sinxela e de trama áxil. Así mesmo presenta personaxes moi interesantes como Ezequiel de la Caridad ou Isabel Zendal. Por isto, animo-vos a lela esperando que, ao igual que o fai a autora, estes nenos vivan para sempre na vosa memoria, porque, citando o epílogo da obra, mentres os lembremos, estaremos lles devolvendo parte do que tan altruísta e xenerosamente nos deron.